Congreso. Entón, antes de nada, vou por un vídeo de presentación do ano pasado. Moitas grazas. Pois nada, como todos sabedes, o Congreso será o martes 3, 4 e 5 de xuño no Paseo da Corredeira, se o tempo acompaña. Estemos en positivo todos, se non estamos vendo xa o plan B, vale, que xa contaremos. Sabedes que o horario de mañá, o primeiro día sí que é o martes 3, entón os centros que participen temos que estar ás 6 da mañá, porque aí pois temos a inauguración, que será no palco da Corredoira de Tui, e despois ás 10:30 abren todos os stands. Xa na presentación temos tamén o acto da banda juvenil, a introducción das autoridades e sobre todo da rapazada, que é a protagonista deste congreso. Despois, de 10:30 a 11 a 1:30 da mañá estarán montados todos os postos. Este ano, ademais, tamén contamos pois un posto da Consellería, que despois nos explicará Consuelo, perdón. Aquí no folleto podedes ver tamén o plano onde está ubicado cada un dos centros educativos. Pola tarde empezaremos tamén por un pouquiño como plan de mellora do ano pasado, que comenzábamos moi pronto, moi cedo, ás 4:30, era como moi rápido todo. Entón este ano o atrasamos unha horiña, comezaremos ás 5:30 da tarde. Tamén pola tarde o ideal é que o protagonista sea tamén o alumnado. Entón o martes pola tarde ás 5:30 comenzaremos con un show científico. A continuación estarán os do Conservatorio, que farán unha intervención musical de aproximadamente 15 minutos relacionado co tema que hai a continuación sobre as mulleres que cambiaron a historia, onde tamén hará unha presentación de diferentes centros educativos sobre diferentes mulleres da nosa historia. E para rematar ese día, pois tamén este ano como novidade participan os do Cineclub e van facer dúas proxeccións de cine, o martes e o xoves pola tarde ás 8, máis ou menos será de 8 a 10 da noite. O primeiro día, o martes, a proxección será sobre Adiós muchachos, de Luis Malle. Despois, o mércores, xa comenzamos ás 10:30, un horario habitual, de 10:30 a 1:30 da mañá, e pola tarde tamén temos pois xa talleres, vale, que aquí está con aforo limitado. As actuacións de tarde, o tanto o martes como o mércores, son no Camilo
José Cela, na sala nova de Camilo José Cela. Temos un obradoiro da aprendizaxe cooperativa. A protagonista tamén será rapazada, sobre todo será un pouco da súa man, vale? Que serán eles os anfitrións. Estarán acompañados de Carmen Bach e José Ramón Lago. José Ramón Lago é o do manual de aprender a cooperar, cooperar para aprender, relacionado coa inclusión educativa. E despois, a continuación, estarán os de Mac de Factoría, Rosana Pazos e Víctor Lorán, que farán un taller de matemáticas manipulativas. Entón, bueno, é algo para familias, vale? Poden ir cativos e maiores tamén. O aforo é reducido porque é de 30 persoas por un pouco a situación e todo o material que vai levar a cabo. E despois os xoves, pola mañán outra vez en horario habitual, podemos visitar estes stands da rapazada de 10:30 a 1:30 da mañán, e pola tarde temos unha mesa redonda onde participa a rapazada tamén de todos os centros educativos. Aparece aquí unha convidada especial que conseguiu Eloi, que agora vai contar un pouquinho cal é a actuación seguinte, que é Cristina Collazo. Entón vai estar na mesa redonda. Vamos a facer unha mesa redonda sobre o cuidado e benestar dos animais domésticos. E a continuación Eloi nos conta esa obra teatralizada. Pois, como ben dixo Nuria, vai vir unha actriz galega, que é Josito Cristina Collazo, un actor galego, que é Josito Porto, son moi coñecidos a nivel galego como actores, e, bueno, nos van a facer unha obra teatralizada sobre o cuidado dos animais. Van a falar dun refuxio de animais, e a ese refuxio chegarán varios animais que foron maltratados, e eles intentarán coidalos. En esa obra, a banda juvenil de Tui pondrá a música, e aparte contaremos con 4 colexios de Tui no que cantarán os nenos deses centros educativos, que é o número 1, o número 2, o colexio de Guillarei e o de Pazos de Reis. O venres rematamos pois con esa clausura, vale, que participará tamén o conservatorio. Non falei das actuacións do conservatorio, despois vai contar en primeira persona a persoa que vino de representante. Serán só stands de educación infantil, un pouquiño para ter un aforo máis controlado, vale, que tanto a rapazada como o equipo docente sintanse máis cómodos. E será igual de 10:30 a 1:30, e a 1:30 terá lugar a clausura. E nada, sen máis, pois dou pé ás autoridades. César. Vale, nada. Bueno, pues nada, pues bons días a todos. De todo, muchísimas gracias unha vez máis, Nuria, todo o equipo. Quero saludar ao novo inspector que va a sacar aquí, Eduardo. Al director da banda que non conocía, a Sonsoles Teatro de Educación, Consuelo, que está con nos no centro director ao grupo de formación de educativos, e o alcalde, e a todos vos. Muchísimas gracias por estar aquí. Cuando vine no coche, vine reflexionando de cando empezamos, cando se empezou. E isto vai ser o quinto ano. Tocou a mí nos últimos, prácticamente todos. Bueno, quinto non sei o que pasará, pero bueno, de momento os 4 anteriores sí. E empezouse facendo este congreso educativo, primeiro ao redor do patio. Logo, un pouco máis ao lado, ao redor do patio. Era ao redor do patio e ao polo. Logo empezouse a facer aquel ano no pabellón polideportivo no IES Sampaio. IES que me quero contar. No IES Sampaio, logo dai do IES Sampaio trasladouse afora a la corredera, e na corredera o ano pasado que foi un éxito absoluto. Iso quere dicir que foi unha evolución positiva, que cada ano participaron máis centros educativos, porque este ano temos 21 centros educativos, tedes 21 centros educativos. Sempre dixen que, e o ano pasado, cando precisamente falaba co conselleiro, e espero que este ano tamén acuda, a importancia da presencia do conselleiro para respaldar esta actividade que facedes aí. Por dos motivos fundamentales: a participación de 21 centros educativos de primaria, infantil e secundaria, que é moi importante, a exposición deses traballos que se fan nestes días, que ademais estes días son longos, é dicir, empezades un martes e acabades ali toda a semana, todo un proxecto educativo que esperemos que haxa no tempo
Segundo, que salimos a calle, á rúa, a expoñer o traballo que facemos nos centros educativos. Os pais moitas veces non son coñecedores de que se fai nos centros, e é fundamental. Digo pais, como digo sociedade en xeral. Faise grandes traballos, sobre todo faise grandes traballos dentro do ensino público, que tamén é moi importante destacarlo. Un ensino de calidad que non ten hoxe que empezar a ninguén. E, por lo tanto, pareceme enormemente importante. E terceiro, por que é importante este traballo? Porque este traballo tamén está dedicado á formación integral do individuo. Partimos da base dunha educación inclusiva, partimos dunha educación integradora sostible, porque ese é o objetivo fundamentalmente da educación, sostible. E acórdome e lembrome sempre de visitando os stands os rapaces co seu stand para educación papá, os rapaces para cuidar aqueles niños que traían para poñer nos parques, que logo vi outra vez nun centro educativo en Vigo, que tamén o poñían para colocar niños, non? Para que puidesen criar, en fin, ao ciclo da alma, a responsabilidade do entorno que me rodea, desde o punto medioambiental, histórico, patrimonio cultural, todo eso forma parte dun ambiente que se crea aquí. E esa é a base, porque a pregunta que nos temos que facer todos é se estamos facendo isto por algo, para mellorar unha sociedade que nos rodea, para mellorar o noso alumnado, para que na súa vida e no conxunto da sociedade os traslade esas inquietudes. Eu creo que algo se está cambiando, algo estamos transformando desde o punto de vista educativo. Non todo o que queremos, pero con que consigamos algo xa é moi importante nos tempos que corren. Ahora cada vez máis, e a mí toca meu porque son moi sensible ao que tú falabas, o director, da recollida de animais, dos refuxios, das protectoras. Cada vez máis vexo a xente implicada no tema de recollida, de cans soltos, de estar pendientes deles. Digo porque a mí tamén me toca, porque eu xa recollí 3, o sea, é importante, non? E me encanta todo isto e vexo esa sensibilidade, e veo tamén a xente. E iso é moi importante, iso quer dizer que estamos facendo unha transformación. A veces non chega a todo o mundo, porque é moi difícil, porque hai de todo. Pero, bueno, aquí o importante é que por lo menos vayan ponendo o noso grau de arena para que isto se vaya consolidando. E logo o medio ambiente, que tamén é moi importante, o cuidado que tomamos nas cidades ou nas vilas de algo tan importante como clasificar o lixo, que eso antes fai 20 anos. Cando a mí me tocou no Concello que estaba no Concello de Tomillo, que estuve moitos anos ali de concelleiro, se vos conto as aventuras agora dirá, este vai ao pereiro pero descarado. Eran completamente os basureiros de lixo, eran lugares que estaban no monte que se depositaba o lixo e logo queimábase. Vos tiñades un, nós temos outro, a guardia tiña outro ali ao lado onde estaba o cabo selleiro e outro Bayona. Hoxe sería impensable, cousa que non era impensable a recollida, e por lo tanto creo que avanzamos no conxunto, e para mí iso é moi importante porque nos vamos mentalizando e nos vamos facendo o que temos que ser sostibles e protexer o que nos rodea e deixar o que temos en mellores condicións que recibimos, ou por lo menos ese debe ser a noso objetivo. Así que parabéns a todos os centros participantes, parabéns ao CEI número 1 de Tuia e ao seu equipo directivo por esa implicación na integración e na inclusión que facedes, a todos os centros que temos aquí. Teño aquí unha compañera do Centro de Educación Especial de Paixón que está aí, que fan un traballo espectacular tamén, e que eu teño como a joya da corona o Centro de Educación Especial de Paixón, porque este tocou no poñerlo en marcha naquel momento, cando o recibido, e a todo o resto, al Pedro Caselles, que está de Tomiño, de Illarén, bueno, a todos, en fin, a todos vos que participades, moitísimas gracias, porque sempre estades aí, e iso é moi importante, así que parabéns. Esta presentación e de alguna forma pues, tamén brindarme a oportunidade de acercarme a comunidade educativa, que agora pues, tamén sempre un inmenso placer. Tamén voltar a visitar este colexo, que teño un especial cariño, claro que a miña filla pues, estudou aquí e a verdade que
xa desde fai moito tempo. Coñecía perfectamente a metodoloxía deste centro e eu creo que facedes un traballo eloxiable. Non vou reiterar as verbas de Perezares, que suscribo íntegramente a importancia deste congreso desde todos os seus puntos de vista, e para o Concello que se aumenta tamén é sumamente importante polo que se acaba de decir, por abrir a experiencia educativa ao conjunto da ciudadanía, polo que significa o traballo que se fai no ámbito do ensino público, que é fundamental, os valores que defende, obviamente os males da sociedade actual, que son moitos e a veces temos a percepción de que se están agravando, a solución a eles pasa pola educación, pasa polo ensino, por educar en valores, por facer unha sociedade mellor, e neso pois todos os educadores pois tedes unha labor importante. O decía Paulo Freire naquela obra Amor e Pedagogía, no que decía que a educación non cambia o mundo, sino que cambia as persoas que están chamadas a cambiar o mundo, e por lo tanto esperemos que os nosos fillos e as nosas fillas cumplan esa labor e cambien o mundo pois para mellor. E por lo tanto, para unha institución pública como é o Concello de Tui, que este congreso se celebre na nosa cidade, se celebra máis nun ámbito moi importante, que é o ámbito do noso patrimonio histórico, e tamén unha posta en valor daqueles elementos públicos onde se realiza, que eu creo que nos enorgullece a todos. Eu creo que podo falar en nome do conxunto da corporación do Concello de Tui, estamos bastante orgullosos de que este evento se realice en Tui. Iso, pois, obviamente, gracias a todos vos. Un concello que, ademais, e aproveito que tamén aquí está o delegado territorial, eu creo que é referente no mundo do ensino, pola calidade do mesmo e pola gran cantidad de centros que temos. Non podemos olvidar que Tui, solo en CEIS, ten 7 CEIS, e eu creo que iso fala moito e ben do traballo que ata agora se seguiu desenvolvendo desde o punto de vista das administracións neste Concello. Quero agradecerche tamén, César, esa labor de colaboración que prestas de forma leal con o noso Concello en aras de, pois, dentro e na medida do posible, todos sabemos que os recursos desgraciadamente son máis escasos do que nos gustaría, creo que todas as administracións facemos un esforzo para que os equipamentos educativos estén en mellores condicións posibles, porque os equipamentos e os bons equipamentos tamén educan. Iso tamén é importante. E pola miña banda, pois nada máis, transmitir a miña gratitude, o recoñecemento da Corporación do Concello de Tui a toda a comunidade educativa, o traballo, creo que fundamental que facedes para o conxunto da sociedade, e simplemente pois asumir e reafirmar o compromiso do Concello de Tui e seguir apoiando pois este tipo de iniciativas que creo que todos podemos comprender que son pois moi necesarias, e houbera moitas máis en outros ámbitos da nosa vida que nos toca vivir. Pois nada, gracias. Bueno, a ver, simplemente concejalada de educación, síntome moi orgullosa non só polo colectivo, sino porque cada día máis centros educativos do noso concello se están sumando a este congreso. E de outros concellos que sodes moi benvidos a Tui e que vades a estar moi a gusto, porque nos vamos a encargar de que así sexa, e que estamos moi felices de que todos xuntos estemos facendo, e sobre todo pois que esos pequenos o día de mañá fagan un mundo mellor, porque gracias, moitas gracias a todos. Bueno, perdón, este curso, por vez primeira, desde a Consellería creouse un programa que se chama Galicia Educa, que o que fai é apoiar, visibilizar distintas feiras educativas que se están facendo pois, en toda Galicia. Escollerose de forma, digamos, representativa pois, un par delas por provincia. No caso da provincia de Pontevedra pois, está a feira de Mos e agora a feira de Tui. O cometido noso, a través dos centros de formación e recursos que eu aquí represento, pois é dar apoio, a
partir deste ano, non? De forma, digamos, máis institucional, apoiar con recursos que podemos ofrecer. Así, gracias á colaboración do Concello por unha parte e da Consellería por outro, podemos poñer isto en marcha. A mí parece especialmente interesante esta feira porque non só son centros de Tui, efectivamente, os que participan, sino gracias a ese bo traballo que se fai desde o CEP número 1, digo, como iniciativa que vai, pois non sei, enganchando, entusiasmando a outros moitos centros, non só de aquí, sino de outros concellos, de Vigo incluso, creo que é importante ver que non só é municipal, sino que vai máis alá, e que o que se presenta pois é unha maneira de traballar e o máis importante que mostra o traballo que se está facendo en moitos centros. É unha oportunidade para que non só as familias, a xente que pasa por aí pola corredeira poida coñecer o que se fai, sino que os propios centros poidan coñecer uns o que fan os outros. Os nenos teñen a opción de ver o que fan eles e o que se fan aquí en moitos centros. Os protagonistas realmente son eles, eles son os verdadeiros protagonistas, é dicir, estamos todos para apoiar e para poñerlo en marcha. Creo que é unha iniciativa extraordinaria que desde a Consellería e desde a través do Centro de Formación pois intentamos apoiar, como sempre, para iso estamos aí, para ser un apoio aos centros, por iso todos os centros son dependentes do Centro de Formación de Recursos de Vigo. Este ano estaremos con un stand, que outros anos non había, onde se exporán, pois, ali estaremos no Centro de Formación para o que necesitedes, e se exporán, pois, algunhas dos programas, das iniciativas da Consellería, como polos creativos, por exemplo, haberá unhas gafas de realidade virtual, que sempre serán atractivas. Bueno, este ano haberá, pois, un stand máis para pois, un atractivo máis para todos os anos. Moitas grazas por contar co señor alcalde, Enrique Cabaleiro, co director xeral, o director territorial de Salar, o Consuelo, a directora da CCR, Consuelo, a nosa Conselleira de Educación, bueno, aquí co director da banda de música juvenil, Eloi, e co señor inspector da zona de Tui, vale, Eduardo Seco. E nada, sen máis decir que este ano pois temos a participación en total dos 21 centros que son pois de Tui, Vigo, Tomiño, de redores. Participan un total de 1.200, aproximadamente 1.200 nenas e nenos, aparte dos visitantes, vale, en diferentes días. Ademais, para un pouco colaborar coas asociacións da zona tamén, todos os anos colaboramos con Sostomiño e con Aldeas Infantís. Animamos a que nos vosos centros tamén pois trallades material para libre, o sea, material escolar para aldeas infantís e despois pois alimentos non perecedeiros para Sostomiño. Bueno, recordar o no plano están invitados tamén onde estamos aseos, o seminario agradecer que non pode estar aquí, vale, pero deixa as súas instalacións tamén, a entrada aos baños, os centros que estades máis dun día tamén nos deixan guardar ali as cousas, tamén na oficina da policía local, e bueno, despois temos un local que nos deixa unha familia tamén, agradecer a presencia das familias do AMPA que sempre están aquí de apoio, facendo pois esa vigilancia para que todo saia ben, e recollerán tamén, teñen un stand onde recollerán estes materiais que está ubicado tamén no plano. Bueno, esperemos que todos salga correctamente, que o disfrutemos, e agora invitamos aos centros a coñecer as súas experiencias. Moitas gracias. Gracias.
¿De quién es el poder? Ya está adjudicado, pero no acabamos de hablar. No, es que hubo de consorcio. Pero que tomar café. Eu son Olga Doceira Ribeira, Porriño. Bueno, primeiro pedir desculpas por Teresa, que, bueno, sempre ven aquí, sempre está aquí. Non eu, a mí gusta estar onde está Rita, me orientada. Pero se tocoume a mí este Dragón. Desculpas da súa parte, que, bueno, intentou neste último momento, pero non pudo ser. O segundo, dar gracias a Nuria e a Marta, por suposto, porque todos os anos contan con nós. Nos é o cuarto ano que participamos. De feito, ao principio do curso sempre pensamos un pouco xa neste congreso, creo que se algún día vos esquecedes de nos plantaremos igual ali como están. Bueno, o que vamos presentar este ano, sempre intentamos relacionar os ODS pois, co proxecto do centro. Este ano o noso proxecto é relacionado con Galicia Máxica. Entonces, bueno, unha parte desa Galicia non é o famoso Camiño de Santiago, non, que temos, e unha parte del pois, pasa por Porriño. Así que o que fixemos imos partir dunha infografía grande que xeraron os nenos unha serie de tips para facer un camiño sen pegada, un camiño sostible. Estos tips están feitos polos nenos en papel reciclado, que fixeron eles ao longo do curso, onde aprenderon, bueno, pues, diferentes cousas relacionadas con esa importancia de reciclar e demais. Acompañando desa infografía con toda esa información e esos consellos, pois o escenificamos cunha maqueta onde se pode interactuar con ela, esa maqueta que representa ese trociño do Camiño de Santiago que pasa por Porriño, pois ata chegar a Santiago. E como representación tamén do proxecto do noso centro, pois levamos un hórreo feito polos nenos con material de refugallo. Todo isto está relacionado directamente cos ODS, todo isto faise nos obradoiros de aprendizaxe que nos facemos. Bueno, estivemos un par de anos con Nuria e con Marta aprendendo un pouco os ámbitos de aprendizaxe que todavía non somos capaces de chegar a eles ao 100%. Entón facemos pues, diferentes tipos de obradoiros que son pues, un obradoiro lingüístico, un tecnolóxico e un creativo. Dentro destes obradoiros pues, sale todo este material para poder levar ao congreso e bueno, esperamos que visitedes o noso stand, que vos guste, que aprendamos, e igual que nós aprender de todos vos, porque, bueno, o congreso que nos gusta tamén é que aprendemos un pouco de todos os coles, como enfocar outros contidos, como traballar de outras formas, como aprender outras cousas. Para nós é moi importante, é moi divertido, gustanos moito participar. E, bueno, ata aquí, é dicir, espero que nos visitedes e que, bueno, que pasedes ben e que vos guste. Eu son Roberto, director do CPR Santa María de Cruz, das Maristas. É o segundo ano que participamos no congreso. Creemos que é unha experiencia moi boa, ¿no? Para os rapaces, o intercambio, descubrir tamén pues, o que outros nenos aprenden e poder transmitir o que eles foron aprendendo. No noso caso, participaremos os días 3, 4 e 5, cada un dos días estará un curso distinto. O día 3 participará o alumnado de secundaria, segundo da ESO, con un proxecto de saponificación que estiveron traballando na aula, que ten que ver, bueno, os tres ten que ver co objetivo 12 de producción e consumo responsables, traballando distintos aspectos relacionados con ese objetivo. No caso do segundo da ESO, é de saponificación,
reutilización de residuos. O mércoles 4 participará o alumnado de cargo de primaria un proxecto relacionado cas abellas que chamase Apípolis, ten que ver un pouco co tema da polinización, de aproveitamento dos recursos, ¿no?, que ofrecen as abellas, un pouco toda esa liña. E o último día que participaremos, que será o xoves, este ano vernos non podemos participar, participarán primeiro e segundo de primaria, un proxecto nos noso centro traballamos todos os anos, temos unha semana solidaria. O lema deste ano, que traballouse en distintos momentos, pero unha semana solidaria de unha forma especial, en torno ao lema é tempo de cultivar xustiza, que ten que ver tamén co objetivo de consumo e producción responsable, pois van transmitir un poquinho as cousas que aprendieron, facendo algún obradoiro sincero, tratando de sensibilizar un poquinho en torno a nosa responsabilidade, tanto non só na producción ou na reutilización de residuos, sino tamén a hora de darnos conta de o consumo que facemos, sea responsable ou non. Será o traballo que presentarán os nosos nenos e nenas. E contestando un pouco o que decía César, non é que fagamos cousas espectaculares ou da rusa que ti lle queras a ese centro por estar dentro do teu currículum ou da tua trayectoria, sino porque as características que temos que traballar nese contexto moitas veces son difíciles. De feito, unha das cousas que se nos dice que planificar, non planificar, porque o que se planifica nese centro nun momento pode caer dali a un rato. De feito, alguén me preguntaba, cantos ides a vir o día do Congreso? Bueno, pues podemos decir 3 e 3, en principio, para estar no stand, pero igual no momento antes se nos caen. É dicir, que é as características que temos que traballar aquí, pero non sei por qué, nos engancha os que estamos ali, porque é un reto, para nada desmerece todo o que facedes os demais, para nada, porque, como decían os meus compañeiros, vimos, porque aprendemos máis de todas as experiencias que sacades e que encontrades moitísimo contido, que para nós moitas veces queda máis curto, para darnos ideas, porque sí que moitas veces se nos acaban co alumnado que temos. Dito isto, as experiencias ou proxectos que traemos este ano son dous. Un relacionado coa protección dos ecosistemas terrestres, e surdiu dunha casualidade, como pasa moitas cousas en Panxón, que dende atopar no lixo unhas tabuas de skate tiradas e unha entrevista que se fixo aos técnicos de Proxecto Cero da Deputación, que viñeron a dar unha charla sobre microplásticos. É curioso porque nos contaban que hai uns seres que nos convivimos ali cerca, nos areais de Panxón e de Praia América, as píllaras, están a correr peligro por a convivencia que teñen non tan pacífica con nós. Pensamos, sempre o plantexamos así con os alumnados, que podemos facernos para defender este ecosistema lunar co aliñamento das píllaras? Entón, surgiu desde o obradoiro de carpintería máis do ámbito científico poder facer unha concienciación á cidadanía e expoñer, aproveitar eses skates, esas tabuas, para poñer nos areais información que les estaban investigando sobre as píllaras, porque, miraron que había un problema con estes animais, pero non só aquí, sino en muchísimos sitios de Europa. Entonces, a proposta que traemos vai a ser, les elaboraron eses paneis que os colocaron nos areais e prepararon uns kits, non imos decir o que traemos kits para que teñades algo de sorpresa, uns kits que se llevan a dar a todos os centros participantes. En principio prepararon 20, non sei, despois falarei con Nuria para ver se son os que se acercan ou xa decidimos a que centros lle damos. Se lle entregará un kit
donde hai unha serie de cousas que eles prepararon os nosos alumnos, que foi o mesmo que fixeron eles para poñer nos areais de Panxón e de Praia Blanca. O fin é que os coles que o leven ou reproduzcan o mesmo que eles para levar a uns areais que eles decidan, ou que expoñan ese material no seu centro para concienciar o resto do alumnado ou do profesorado do problema que hai cas pilotas. Eso por unha parte. E por outra parte, nos participamos desde que apareceu o plan Proxecta Mestres Gandeiros, temos unha pequena granxa con horto, entonces, bueno, participamos neste proxecto e imos unha vez ao ano hasta os Ancares, os verdadeiros mestres gandeiros. Sempre vamos co fin de buscar boas prácticas que podamos aplicar no noso contorno. Este ano sorprendeunos porque fomos despois de esa famosa galerna Hortensia e podemos comprobar os destrozos que fixo esa galerna, máis outras máis circunstancias, nas pallozas. Eso unido a que nos faltan mestres teiteiros, que son os que fan, bueno, teñen esa tradición de facer os teitos das pallozas. O cambio climático, bueno, cousas que os nosos rapaces recolleron e van a facer unha pequeno obradoiro de todos os rapaces que se acerquen ao stand a intentar facer entre todos unha palloza en plano, non en 3D, para, bueno, pois poñer a palla na palloza. En principio, bueno, os paneis informativos de tanto dunha actividade de outra que recolleron e investigaron, nada, o fin de concienciar un poquinho, pois, protexer o noso patrimonio etnográfico, tanto cultural como natural, porque eles sí que comproban ali in situ como era a vida e nos fala do noso pasado máis recente. Eles non dan crédito de como se pudo vivir hasta fai moi pouquiño, entonces para eles lles sirve para valorar todo o que temos. E dese xeito ver como antes xa eran cidades e comunidades hostiles, como nos dice o ODS corresponde. Esa é a proposta que traemos deste libro. Hola a todos, yo soy María del CPR ATESC en Porriño y bueno, agradecer sobre todo poder participar otro año más. El año pasado solo pudimos participar un día y este año intentamos organizarnos para poder estar los 3 días, el 3, 4 y 5. Y nuestra propuesta es realizar un huerto. Llevamos 2 años con un huerto escolar, vamos poco a poco intentando darle un poquito de forma y un poco con los chicos intentamos hacer una investigación para ver cuáles son las características de nuestro huerto actual y ver cómo podíamos mejorarlo para hacer un huerto mucho más renovable, sostenible, ecológico y autosuficiente. Entonces, bueno, estuvieron haciendo un poco de investigación, qué podíamos añadir, cuáles eran las energías renovables que existían, cuáles eran las que más ajustaban a nuestro contexto más inmediato, y ahí fuimos generando un poco una maqueta lo más ideal posible y que al final a ellos les sirviese para hacer una planificación de cada año qué podemos ir mejorando, qué podemos ir implantando y que a ellos pues les sea que no sea algo tan abstracto, que puedan ver cuáles van a ser los objetivos anuales que vamos a desarrollar. Además, nuestra maqueta es una simulación que va a permitir que el resto de centros y personas que vean el stand vean cómo realmente funcionaría, cómo se puede aprovechar todos los recursos que hay y cómo las energías renovables pueden participar dentro de la huerta. Y además crearon, los chicos que participan dentro de las labores de la huerta, crearon pequeños tutoriales, tips de lo que nosotros ahora mismo estamos llevando a cabo, de algunos consejos que damos para que las huertas sean mucho más autosuficientes, cómo aprovechar al máximo los residuos que generamos en el centro y que así motiva un poco a la comunidad educativa y a todas las personas que quieran a crear un huerto en su casa o en su colegio sustentable, ecológico y autosuficiente. Eu son María, son a directora do CPR Plurilingüe Monterrey de Vigo, en la que estamos lonxe, hai unha conexión aquí entre Nuria e
que surdiu por un pouco a igualdade de visión de centro que temos, non? Entón, nos xa facemos unha feria de proxectos moito máis humilde e modesta desde fai 5 anos, porque empezamos co proxecto Sengal, pero bueno, non está de máis, non é obrigatorio aprender uns dos outros. Entón, cando Nuria me invitou a primeira vez, vamos de cabeza. Viñemos o primeiro ano de visita, este é o segundo ano que estamos con esta. No meu centro, que hai as 3 etapas educativas, pois este ano vamos a traer a representación da ESO, que traballa un proxecto que se chama Os Nosos Bosques. Entre outras moitas cousas, algúns cursos dedicáronse a estudiar as especies, as árbores, os seus usos, pero os de segundo da ESO centráronse na parte, digamos, artística e fixeron un mural no cole con pinturas fotocatalípticas, que son pinturas que purifican o aire, fan digamos, un proceso parecido á fotosíntesis, e despois fixeron o que imos traer aquí, porque o mural evidentemente non podemos traer, que é o traballo con cianotipia e clorotipia. A cianotipia é un proceso de oxidación química que funciona con sales de ferro, pero que non ten, digamos, residuos nocivos. E despois a clorotipia, como o seu nome indica, pois traballa a acción da oxidación dos cloroplastos para producir esa oxidación que se pode reflexar tanto nas follas das plantas como en lienzos, en papéis que sean un pouco porosos. E, bueno, pois son técnicas fotográficas que xa se usaron. O primeiro libro de feito dunha Anna Atkins, que foi unha bióloga, non atopaba unha maneira moi fiel de facer as súas representacións mediante debuxos e utilizou a cianotipia para deixar marcada as algas que era que ela estudiaba, sobre todo. E, bueno, eles trasladaron un pouco ao seu campo, que foi estampar camisetas, etc. O cual tamén aprenderon que non fai falta volver a comprar unha cousa, ni comprar tintes que sean sintéticos ni nada, e que se poden facer moitísimas cousas moi chulas, pois o que temos na horta do noso cole, que é pequeniña, pero está aí. Bueno, mi nombre es Nerea, veño do número 2, os veciños do 1. Tivemos a oportunidade de case vivir fai uns anos que estive os ODS, que eran moi altanas. Este ano o meu centro é a segunda vez que participa. Este ano presentámonos co segundo de primaria, onde chegamos con o noso proxecto que é A Volta ao Mundo en 280 días, que o vinculamos co proxecto do cole, que é o Son do 2. Entón, traballamos as diferentes músicas e os de segundo tocounos as músicas do mundo. Entón, decidimos montarnos un avión ficticio para os nenos, e en cada trimestre coñecemos 2 continentes. En cada continente traballamos persoas importantes, xeografía, natureza e gastronomía, e a través desas horas que dedicamos ao proxecto nos obradoiros de unha vez a semana, traballamos os ODS, como Fame Cero, a través de diferentes receitas para que os nenos proben diferentes alimentos, recetas saudables. Despois, sobre todo, o 13, o 14 e o 15, que coa natureza, o cambio climático, co deseo na Antártida, a situación dos plásticos nos mares, a situación da barra de coral en Oceanía, a situación de diferentes animais en África, como podemos axudar a cuidalo, tamén sempre utilizando material de refugallo para vincularlo tamén co proxecto do cole, con a elaboración dos nosos propios instrumentos. Nos vamos a subir unha pequena proposta de todo o que elaboramos, un mural onde recolle toda esa información para mentalizar os nenos canto tarda o plástico que tiran ao mar en desaparecer, por exemplo, o hilo de a tanza de pesca, que ao mellor tarda 100 anos, para seguir traballando e mentalizar os nenos que veñan a coñecernos. Nada, subiremos un día unha clase, outro día outra, porque somos 50, era enviable subirnos con todos.
e nada, todo o centro, os nosos compañeros subirán a visitar todos os vosos stands, que están encantados de cualquier idea para o seguinte ano poder participar do teu curso. Muy bien. Pues nada, bo día, chamame Silvia, son profesora de Biología no IES Valadares. Bueno, xa vimos o ano pasado, este ano pues, vimos outra vez, venimos con 2 stands sobre un día, porque bueno, temos os problemas entre o autobús e o precio. Entón vimos un solo día, pero con 2 stands. Tengo Club de Ciencias, porque nos quedamos en unha feira que querían ir, entón pues venen aquí. Vimos con un tema sobre, imagino que o coñecedes, sobre os supercatadores, vale? Que non todos temos as mesmas papilas gustativas e a mesma capacidade para saborear as distintas sustancias, non? En eso buscan justificando por eso non lle gustan as verduras e todas estas cousas. Pero un proxecto que levamos 3 anos facendo no Club de Ciencias, e o que facemos é buscar os supercatadores que hai no centro e buscamos si é certo pois, que hai máis mulleres, é dicir, facemos todo un estudio estadístico. Neste proceso descubrimos que os supercatadores tiveron menos posibilidades de ter o COVID. Se o tiñan moito máis suave, máis leve. Hai unha investigación grande en varias universidades americanas. Entón, bueno, pois a idea é seguir mapeando todos os supercatadores e saber se tiveron ou non o COVID máis forte ou menos, vale? Así que a xente que se acerca está poderá saber se é ou non supercatador, se ten ou non excusa para non ter verduras. E, aparte, nos poderá contar algunhas cousiñas, tenemos un código QR para facer unha pequena enquisa e ali mesmo pois, iremos dando resultados estadísticos pois, da xente de Twitter, da xente que veña, de si realmente estamos aí ou non. Ese é o proxecto do Club de Ciencias, depois vimos con outro proxecto que é de terceiro da ESO. Nós temos dous grupos de terceiro da ESO que teñen o PDC dentro da aula, entón podemos traballar desta forma para poder incluílos. Entón, en un proxecto surdiu da problemática, a partir do famoso 12, da problemática do consumo, no noso caso dos nenos de roupa, increíble a cantidad de roupa que traen, de Shein, de Temu, e todo isto. Entón, a partir de todas as materias, quisemos facelos responsables un pouco do que poñen e por qué. Estudiamos de onde ven a roupa, como a fabrica, por que se fabrica, que pasa cos tintes, cas normativas ecolóxicas en outros países, destes países de producción. E despois fixeron, desde física e química, sabóns para aprender a lavar a roupa de unha forma máis ecolóxica, traballamos os tintes. Se traballou en matemáticas, en das matemáticas que chamamos, fixemos talleres de xeometría e como se pode facer a roupa, como se facía de forma tradicional, para saber realmente o valor que ten, e que o mellor que comprar unha camiseta en Temu por 2 euros non é para nada normal ni natural. Se traballou tamén, todo isto parte dun libro que se chama O forro polar rojo, que é unha historia sobre un home que dona un forro polar e que de repente o ven un cayuco en Canarias, e dice, que pasou? Entón fai todo investiga todo o que é a industria textil, vale? Fixeron tamén, traeremos uns paneis sobre a roupa, como foi variando na muller, cando os primeiros bikinis e todo isto. E tamén crearon unha aplicación, que intentaremos seguir, crearon unha aplicación de intercambio de roupa no propio centro, ainda non entrou en funcionamento este ano, pero intentaremos para ano que ven ter unha especie de fondo de roupa
unha especie de tenda de intercambio onde os nenos, os que non utilicen, pois poderán cambiar, vale? Bueno, eso é o proxecto. Este é un proxecto moi grande, intentaremos meter, fixeron telares, fixeron un mogollón de cousas, pero bueno, intentaremos meterlo todo nun stand aí pequeño. Bueno, bo día, eu son Cristina, veño representando a Pedro Caselles Beltrán de Tomiño, xunto con Lucía, a directora. E nada, antes de nada, dar as grazas un ano máis ao número 1 por convidarnos e deixarnos formar parte desta iniciativa tan fermosa e bueno, que consideramos tan valiosa non só para os nenos e as nenas, senón para todos. Ben, pois, nos este ano estamos de aniversario, cumprimos 50 anos, e é por iso que o proxecto do centro é o Caselles de Proula. Por lo tanto, inicio de curso, o do segundo ciclo, decidimos aventurarnos a traballar as ODS a través dun xeito dinámico transversal nos obradoiros que facemos semanalmente. Ao Congreso, imos amosar un pouquiño o traballo que levamos a cabo ao longo duns meses, no que intentamos facer unhas festas máis sostibles, traballando con a creación de alfombras a partir de camisetas en desuso, que nos están poderán os nenos que se acheguen crear pompóns a partir de camisetas, fixemos uns xogos con material de refugallo, e fixemos programas de radio onde fixemos acercar a tradición dun pobo de Tomiño das festas. Un deses programas temoslle bastante, agarimos xa que participou Pilar, unha das nosas aboas de Afaga, que é a asociación coa que levamos uns anos traballando e colaborando, e os nenos, realizan un intercambio postal e facemos unha convivencia interxeracional con eles. Ben, e por outra banda, tamén estivemos vendo produtos, antigos como aceite, estivemos vendo como podemos elaborar produtos máis naturais e ecolóxicos a partir deste elemento, estivemos vendo como se elabora, vamos a traer un par de infografías e demais, e todo é encamiñado a que nós, este ano, ao Congreso, íamos a traer un pouquiño a chegar a tradición, un pouquiño como facer festas máis sostibles, máis accesibles e con oportunidades para todos. Pero algo sucede. No mes de febreiro aparece nas noticias e na prensa que o buque O Don de Bueu, que foi feito aquí moi pretiño en Galicia, aquí moi pretiño en Galicia, en Vigo, que está nunha expedición xunto con outros dous buques na Antártida. Coa casualidade de que un dos pais dos nosos nenos está nese buque e na Antártida nese mesmo momento. Ben, como mestras e mestres que somos aquí inquedos e con ganas de saírnos moitas veces do guión, que pensades que foi o que fixemos? Pois nada, metémonos a aproveitar esa oportunidade de que os nenos puderan vivir algo de xeito en directo, de vivenciar unha experiencia posiblemente única. De aí nace a misión Antártida 4.0, onde os nenos, a través de diferentes probas, acabaron conectando en directo coa Antártida. Miraron se realmente era verdade eso de que a Antártida estaba se volvendo de cor verde. Falamos con varios enxañeiros do buque, miramos o buque en directo e vimos a Antártida, o continente de xeo, pero nos quedamos con ganas de máis. Entón, de aí, nunha das probas, puxemos como uns titulares tolos, e aos nenos sorprendeulles moito que era verdade eso de que aparecera lixo na Antártida e ata chanclas, porque claro, Roberto estivonos a explicar que a la Antártida teñen que levar todo, que non lles deixar nada. E un dos nosos nenos di: profe, eu un día perdí unha chancla no mar. Pode ser que esa chancla que atoparon na Antártida sexa do noso neno? Daí nace o proxecto Do meu peto ao Polo Sur, onde o que queremos é concienciar a todo o mundo da importancia da reciclaxe, de non tirar o lixo ao chan e de coidar dos nosos mares. E, como podedes ver, os nosos obradoiros deron un xiro de 180 grados e ao Congreso imos a levar que estivemos traballando ao longo destes meses, que, vai a ser un mural interactivo onde vamos a poder ver a traxectoria que fai a chancla desde Tomiño hasta, pasando polo río, océano, vendo as correntes mariñas, illas de plástico, ata chegar á Antártida e todo iso vendo o dano
que vai facendo ao seu paso a quen nunca o pediu. Vamos tamén a animarvos a que deixedes as vosas promesas para cuidar dos mares e dos océanos, xa que pequenos xestos poden evitar viaxes perigosas. E tamén imos, bueno, a que xoguedes a unha oca mariña que organizamos e vexades os nosos pingüinos, non? Animamos a comunidade educativa a elaborar uns pingüins feitos con material de refugallo, onde o gañador está introducido dentro dunha peixeira e os nosos ecoaxentes, ao rematar o recreo, están recollendo o lixo e esas cousas que quedan que poden acabar a súa viaxe na Antártida. Como pensades que estará esa peixeira? Bueno, animamos a que veñades polo stand para descubrir. Moitas gracias. Son a líder do Cole de Pazos de Reis aquí de Tui. Este é o terceiro ano que participamos no congreso exponendo proxectos. Participamos os 4 días, cada día traemos un proxecto diferente dun ciclo traballado en paridade educativa e o último día é de infantil. Entón, dende o principio sempre vimos que era unha oportunidade fantástica de coñecer diferentes experiencias e traballos feitos por outros coles, de sacar ese traballo que facemos á rúa e sobre todo que o alumnado dé sentido a ese traballo teórico que facemos e que se vexa como recoñecido todo o traballo durante o ano. Entón, este ano, un dos proxectos que traemos, o Cole de Maristas vai traballar coas abellas e o primeiro ciclo fixo un proxecto das abellas, pero eles viron que hai unha problemática crecente coa contaminación plástica, entón decidiron que poderían facer cos produtos que producen as abellas para intentar mitigar un poquinho esta contaminación. Entón, eles estiveron investigando, asesoráronse cun apicultor do Monte Aloia, concretamente de Pazos de Reis, que lles deu consellos para prácticas sostibles respectuosas coas abellas e entón decidiron crear uns ecoenvoltorios que están feitos de cera de abella e retais de tela. Estos ecoenvoltorios serven para envolver os alimentos e mantelos frescos e evitar residuos. Entón, no día do congreso explicarán o seu proceso de investigación e haberá ali mostras dos envoltorios todo o mundo os vexa. Entón, ese sería un día. Outro día, co segundo ciclo, eles decatáronse de que tiramos moitas caixas de cartón, igual que todo ben deseño, de temo, ben en caixas, tal, todo continuamente hai moito liso e entón eles decidiron dar unha segunda vida a todas estas caixas. Entón este proxecto combina a creatividade e o cuidado do medio ambiente. Entón, durante todo o ano estiveron recollendo caixas grandes, pequenas e con todo o que tiñan eles fixeron uns deseños e crearon estructuras e esculturas de arte efímero. Entón, no proxecto que van presentar explicarán toda esta investigación e haberá ali mostras de estas esculturas fomentando a arte e o cuidado do medio ambiente. E por último, o terceiro día, o terceiro ciclo, estiveron vendo limpiadores domésticos caseiros, porque denose conta que moitos dos limpiadores que manteñen limpios os nosos fogares teñen químicos que dañan o corpo humano, dañan a horta, os fogares, bueno. E entón estiveron investigando si con diferentes ingredientes, con diferentes receitas, comprobando todas as mezclas que saían, si eran igual de eficaces os caseiros que os comentéis. E denonse conta de que algúns caseiros son igual de eficaces que os que se compran e é moito máis respetuoso co medio ambiente. Entón, tamén
explicarán este proceso de investigación e habrá ali mostras dos limpiados de Tomé. E por último, o infantil, estamos todos os días, o infantil fai é moito máis experiencial, moito máis de tocar, tamén todo relacionado con cartón, con refugallo, para que os pequenos poden xogar e experimentar e dar unha segunda vida a todo isto que dedicamos. Hola, eu son Paula, do TEI Público de Villarei. Este é o noso primeiro ano de participación no 5º Congreso, así que nada, moitas grazas por convidarnos. Pois, bueno, temos agora mesmo unha mestura de nervios e ilusión, tanto eu, que son a que vou a vir cos rapaces de 5º e 6º, que só vamos a vir un día, o primeiro día, pois un pouco tamén para ver como é perder o medo de poder continuar. O proxecto se chama Mans que crecen o futuro e parte do proxecto de centro, que é Cidades Sostibles e Comercio Xusto. Ao longo do curso estivemos traballando unha pesquisa de información do comercio xusto, fixeron diferentes traballos respecto a este tema e despois, en canto a cidades sostibles, tamén estiveron buscando información, exemplos de cidades sostibles, fixeron un vídeo sobre isto, outro que lle puxeron bastantes audios, e un proxecto, unha maqueta de cidades sostibles. Finalmente terminamos con un taller de mimbre como exemplo práctico de unha cidade sostible e un comercio tamén desa índole. E bueno, eu son breve, non como as non quero nada máis así. Eu son Irene Mera, son a vicedirectora do IES Indalece, tamén somos veciños maiores dos outros dos conos. Bueno, primeiro sumome aos agradecementos e os parabéns ao Educots porque estás a converter nunha cita na xenda educativa galega e cada vez ten máis trascendencia e máis proxección social que comentaban antes que a necesitamos como auga de maio. Nós levamos xa uns anos traballando na saúde mental, no benestar emocional, formándonos con planes formativos do CEPORE, facendo programas educativos de innovación en relación con este aspecto. Resulta que todos os expertos coinciden en que a clave na prevención de todos os problemas que nos IES estamos vendo é a educación emocional. Entón, con obradoiros, a través da materia de proxecto competencial que a convertimos nunha clase de educación emocional, pois fixemos un feixe de actividades neste sentido. Ao Congreso levamos unha mostra destas actividades, un poquito para que servan de guía o que lle queremos propoñer aos asistentes, que comparta unha serie de actividades interactivas centradas na comunicación das emocións. Algúnas para os máis cativos, emociómetros, con gómez, para que ao final quede registrado cal é a emoción que ten máis éxito, que ten máis acollida. Outra actividade vai ser unha especie de emocionario colaborativo, onde a partir da oración inicial eu síntome, pois mediante gráficos, poemas ou frases poidan expresar en cada folla como se sinten e que deixen constancia desto. E logo un taller de pulseiras tamén relacionadas coas emocións para que leven como un souvenir do que íamos. Bos días, eu son Jacó, son o secretario do Conservatorio Municipal de aquí de Tui.
Este vai ser o noso primeiro ano onde imos participar. Moitas grazas por invitarnos, estamos moi ledos de poder estar aquí. E nos imos de poñer música a todo isto. Imos comezar o martes facendo un pasarrúas con unha serie de profesores que van a animar un poquinho os stands durante un ratiño para despois facer un pequeno concerto de música moderna para podernos acercar a esos rapaces, nenos e nenas que achegarlos a esa música que eles coñecen ahora mismo, ¿no? que se sintan parte de esa música. Pola tarde o martes imos colaborar tamén nas Miñas que cambian a historia con un concerto con compositoras mulleres, sempre femeninas. Levamos a unha serie de anos sempre facendo concertos anuais con composicións só de mulleres que naturalmente sempre estuveron nun segundo plano e queremos poñelas por diante e queremos introducirlas tamén nos estudos que temos no observatorio pouco a pouco, ir meténdolas. No mércores tamén queremos que escoiten concertos sempre enfocados cara aos rapaces, os nenos e nenas, sempre pensando en eles en música de Disney, en bandas sonoras de cine, como ven a nenos como eles das súas idades que poden realizar ese tipo de concertos, ese tipo de músicas que eles coñecen e xa teñen nos oídos. Os xoves queremos tamén realizar un pequeno concurso para unir os pais, os nais, os avós e as avoas con os nenos e nenas, facer un concurso da pista musical levando unha serie de temas moi coñecidos da nosa época, a ver se os pais acertan e despois tamén tocar temas que coñecen os nenos, a ver se acertan e se a ver unimos xeracións e facemos un rato divertido entre todos. Tenemos tamén un concerto de anime que eles tamén están moi dibujos animados para que pesan como os propios nenos das súas idades tamén son capaces de tocar temas dese estilo. No último día de clausura tenemos un taller de creación de instrumentos, como tamén escoitei antes, de instrumentos con materiales reciclados para que podan ver e podamos tocar temas tamén como ese podemos unir se vos apetece e podemos tocar temas e introducir esos instrumentos que imos crear naquele momento. Por último, clausuraremos este congreso coa mini Big Bang, chamámoslle, porque somos nenos pequeniños de grado elemental que tocaremos unha serie de repertorio tamén de música moderna onde acercamos o repertorio que máis lle gusta a eles. Que suban los que quedan. Nos temos que marchar. De verdad que sinto non escoitar todos os proxectos, estás geniais, me parece fantástico, pero temos traballo, temos unha foliada ahora mesmo. Nos invitamos e alguén quere vir a foliada. Chao, chao. Somos 5 aulas de infantil. Este é o meu primeiro ano neste centro. Sempre vim ao congreso desde a Barreira e este ano por fin podo participar, tive que chegar a estar na TUI. O centro é o terceiro ano que participa. Cando eu cheguei en setembro, xa nesas primeiras reunións que falábamos de que proxecto íbamos a levar a cabo en común todas as aulas, xa se pensaba no congreso. Entón, aí surgiu traballar o mundo vegetal, porque o ano anterior traballaron o mundo animal. Imos traer un pouquiño a representación do que fomos traballando durante todo o curso. No primeiro trimestre, como en todas as aulas temos horta, decidimos traballar a investigación das plantas aromáticas
e cales eran os beneficios para a nosa saúde. Traballamos todo iso e a parte dos beneficios vimos tamén traballaron como a aplicación, non? Por exemplo, do romero vimos que era bo para as inflamacións e as articulacións e fixemos aceite de romero. A lavanda, pois, descubriron que tiña poderes relaxantes e que se aplicaban na cosmética e fixemos colonia de lavanda. O que imos traer para o congreso é un mural interactivo coas voces dos nosos nenos explicando estes beneficios. No segundo trimestre nos centramos na investigación das plantas e as flores o traballamos na comparativa que das distintas funcións, a reproducción, a nutrición, a respiración das plantas nos puderon descubrir que temos moito en común coas plantas. Entón, o que imos traer é o experimento da fotosíntese que eles poden explicar aos nenos en que consiste. E no terceiro trimestre, pois, estamos a investigar as árbores da nosa contorna, como somos privilexiadas, estamos no rural, pois cada aula fai unha investigación sobre os árbores que temos na contorna e imos traer un libro donde hai registro das diferentes especies. Bueno, eu son Ana, son de aquí do CEI número 1 e son a representante do ámbito STEAM. Este ano tivemos como objetivo común desde infantil ata sexto a creación dunha maqueta dunha cidade sostible unha maqueta colaborativa. Os pequeniños de infantil centráronse nas zonas verdes, reciclaxe, composteiros e demais. Despois, en primeiro ciclo, centráronse nos transportes ecolóxicos. No segundo ciclo, na electricidade, consumo, e xa en quinto e sexto, nas vivendas. Ademais, participamos no plan proxecta de Aprende Programando, entonces introducimos un pouquiño a programación nestas tarefas. Os máis pequeniños traballaron programación por bloques de cores, co tren inteliño, fixeron transportes cos lápices 3D, traballaron coa Vivo, e despois en terceiro e cuarto fixemos unhas pequenas historias con Scratch Junior, e en quinto e sexto xa profundizaron un poquinho máis con Scratch, Microbit, e domotizaron as vivendas que eles mesmos crearon. Entonces vamos a ter ali no congreso a nosa maqueta exposta con todas estas cousas que foron facendo. Faremos tamén uns pequenos obradoiros sobre como fixeron e chegamos a este objetivo común. Vale, eu son Lucía, do Club de Letras, de representación. Nada, o Club de Letras, bueno, son do cole número 1, está relacionado coa radio do cole, entón sempre o produto final pois, é un podcast ou un programa de radio que vades poder escoitar no congreso. Este ano tamén estamos nun plan proxecta que é o de Donas de Sí, entón as mulleres foi como fío conductor desde infantil hasta sexto para as nosas tarefas. En infantil, pois, coñecemos a Betty Rey, que me axudou moito porque queríamos coñecer sobre a radio, como que mamá do cole, pois, nos axudou a coñecer a radio, o seu traballo, e un pouco introducirnos, como era a primeira vez que estábamos no tema da radio, pois introducirnos ali. E logo seguimos cas profesións, tamén pois investigamos un pouco sobre diferentes traballos das nosas mamás do cole, porque é o que temos máis cerca, pois a través de investigación, experimentación, xogo, en primeiro e segundo, pois tamén o fixeron tamén de cerca coas mulleres das súas vidas, entón pois traballaron un pouco sobre elas, fixeron investigación sobre as tarefas do fogar, quen realiza as tarefas do fogar, vades ver os resultados no congreso, van a seguir facendo enquisas, bueno, para seguir aumentando. En terceiro e cuarto, pois, centráronse en mulleres que foron importantes na sociedade galega, pois, de mulleres artistas, científicas, do deporte, como, por exemplo, Ana Peleteiro, que está moi de moda e os nenos a teñen moi presente,
investigaron sobre elas e fixeron, van levar ao Congreso pequenos xogos e actividades para que todos poidamos coñecela. En quinto e sexto fixeron como unha ventácara ao pasado. O que fixeron foi a través das aboas, bisaboas, entrevistaron a mulleres que están na residencia para saber que barreiras atoparon nas súas vidas profesionais e personais durante toda a súa vida, e o recolleron, tamén o van a expoñer nun mural para que todos e todas podamos ver esas barreiras que se foron atopando, como foron, a través da súa visión, como foron vendo o cambio da muller na sociedade. E tamén traballaron, van a presentar uns contos bibliográficos tamén sobre mulleres importantes. Bo día, eu son Eva, representante do ámbito creavisual, aquí tamén no CIC número 1. Este ano entramos no mundo da fotografía, porque, pensábamos que era algo que está un poquinho abandonado, sei que os teléfonos temos todo moi accesible. Estamos deixando un pouco as cousas esenciais, entón dixemos, por que non acercámonos á fotografía, facémonos fotógrafos e fotógrafas, manipulamos cousas coas que ás veces non estamos tan acostumados, non? Unha cámara, hoxe en día, é máis difícil de ter na casa que un teléfono. Entón, dende toda a etapa, dende infantil ata primaria, que decidimos adentrarnos neste mundo, e pouco a pouco dimos conta que era unha forma de coñecer tamén a nosa comunidade. Entón, no primeiro trimestre centrámonos nos conceptos máis do mundo da fotografía, a luminosidade, o encadre, como coñer unha cámara, o que máis nos importa, as cores. Logo, no segundo trimestre, surdiunos a necesidade de coñecer, a través das fotos podemos coñecer moitas historias, porque non vamos a sair á rúa e investigar e que a xente nos conte, non? Visitamos coa axuda das familias, de Betty, que fomos a visitarles a radio, como xa, Betty participou en todos os ámbitos este ano. Moitas familias permitironnos acudir e coñecer os seus traballos, a súa vida, darnos contas que as fotos contan moitas cousas. Entón, vamos a través de diferente exposición do seu traballo, obviamente, diferentes xogos, pequenos obradoiros para animar a xente a non esquecer este medio artístico que ás veces igual é interesante comenzar a probar de novo coas cámaras e non solamente a través dos móviles. Vale, pois eu xa remato coa CIC número 1, son unha representante do ámbito natural e social. No ámbito natural e social este ano, achegamos un poquinho ao mundo da meteoroloxía e climatoloxía. Tamén participamos nun plan proxecta que se chama Meteoscolas. Entón, tentamos facer algo que para os adultos é algo moi cotián, como ver no móvil o que é o tempo e demais, pero de onde saía todo eso? Como se sabe esa información con tanta fiabilidade? Como se recollen eses datos? Onde aparecen? Onde podemos atopalos? Para que sirven? Como podemos saber se realmente eso é útil, se funciona? Entón, dende as distintas etapas, cada un evidentemente ao seu nivel, intentamos primeiro que coñezamos un poquinho de vocabulario científico ao respecto, non? Porque que é unha precipitación ás veces, parece unha palabra moi lonxana para a súa realidade, pero realmente é algo que eles coñecen moi ben de todos os días, non? Despois, como se plasma eso no día a día para poder representarlo, sobre todo para isto é un centro moi inclusivo, falamos de que todo o mundo teña acceso á información, non? Entón, visualmente, sobre todo, que poidan deseñar algo para que todo o mundo podamos acceder a esa información. Tamén facilitamos o acceso a onde están recogidos esos datos e como podo atopalos eu. Se eu na miña casa quero saber a predicción do tempo e demais, hai algún sitio fiable, porque como ben decía Eva, agora deixámoslo todo os móviles, e os móviles son a verdade absoluta, e ás veces os datos todos sabemos que non son especialmente fiables, pero si coñecemos o programa de Meteo Galicia e ali si están os datos recollidos. Entón, claro, buscando neso, e como achegan eses datos aí? Pois entón, tamén buscamos un poquinho que aparellos son os que se utilizan. Eles crearon con material de refugallo aparellos, que no Congreso veredes algún pequeno obradoiro no que a xente podrá participar na elaboración de algún utensilio dese estilo, e tamén entenderon que eso de unha temperatura mínima, máxima, por que
Porque che di mamá ou papá que poñas hoxe unha chaqueta ou un abrigo ou non, de onde saca esa información, non? Digamos que algo que nos parece o mesmo que a fotografía, que nos parece algo que todos podemos achegarnos a con moita facilidade, pero eles non tiñan moi claro cales son os elementos do clima, que eso de temperatura son términos un poquinho científicos, entón intentar achegar a súa realidade pois parecernos importante. E iso foi o que fixemos e mostrarémoslo no Congreso. Vale, pois nada, moitísimas grazas a todos por as vosas aportacións. Agora coñecemos un poquinho máis que o que están realizando cada un dos centros, hai moitísimas cousas en común e seguramente vamos a enriquecernos moitísimo. E xa para rematar, todos subimos ao escenario e facemos unha foto de equipo. Gracias.